Na barra dun bar, un home fala con alguén que non vemos. A criatura obsérvao en silencio, perdido entre a néboa. Encapricheime del. Podía terme encaprichado de calquera outra cousa, pero encapricheime daquel puto sombreiro. Acababa de fechar unha operación de primeira e estaba na opulencia, así que os cartos eran o de menos. A verdade é que ao mariconazo aquel sentáballe como unha coroa. Era o rei da discoteca. O sombreiro era un panamá, auténtico, e antolloúseme. Non sei moi ben por qué. O tipo non paraba de dar voltas discoteca adiante con máis chulería ca un piloto de Iberia. Saínlle o paso e, polas boas, eu primeiro, polas boas sempre, pedínlle que mo emprestase. Para dar un garbeo pola pista e provocar un par de desmaios, díxenlle entre bromas severas. O tipo nin se dignou a mirarme. Largou o rollo ese de que os sombreiros son como as mulleres, os peites ou os cepillos de dentes e que nunca se prestan. E foise como se tal cousa. Pareceume normal, ninguén presta así como así algo tan persoal. Volvínlle a insistir, case que suplicándollo, co que a min me costa, pero o tipo seguiu nas mesmas. Ti ben sabes como son eu, nunca acepto un non por resposta. Así que, como era de supoñer coñecéndome, púxoseme aquí no cello que custase o que custase había dar unha volta a discoteca adiante con aquel puto sombreiro. Volvín onda él e sen máis voltas díxenlle que mo arrendase. Polo que fose, un par de horas soamente, ningunha máis, ningunha menos. Pero volveu pasar de min olímpicamente. E aí foi cando xa non puide máis e tirei de carteira. Mesmo as mulleres, os peites e os cepillos de dentes teñen prezo, díxenlle. E coa mesma espeteille. Así que de supoñer que tamén o teñan os sombreiros. Canto queres por el? E vai o tipo e contéstame que o sentía moito, pero que era un regalo e que non estaba en venda. Cago na tos, aquilo fodeume, que regalo nin que centellas. Co que eu estaba disposto a chegar a ofrecerlle, a mañá seguinte podería mercar 4 ou 5 como el, e do trinque. Como é natural, piqueime. A cousa xa transcendera e había xente arredor, mirando, pendentes de como remataba o envite. E claro, fume medrando. Comecei a ofrecerlle cartos, o primeiro cifras razonables, máis ou menos, o que poderían valer 2 ou 3 daqueles ditosos sombreiros. Pero o tipo, como se nada, ao seu, arre que non estaba en venda. Como comprenderás, púxenme frenético e lanceime. Dunha para fodelo diante de toda que la xente que nos miraba e doutra para demostrarlle o que eu sostiña, que todo tiña prezo, mesmo as persoas. Así que algún tería tamén aquel fodido chapeu. 15, 20, 30 mil pesetas contantes e soantes cheguei a ofrecerlle. E ata 100 mil. E todo por un puto sombreiro que non valería nin 2000 pesos. Pero que queres? Aquela noite tiño o antollo de lucir con el. Pero nada, nin con esas. O tipo seguiu nas súas 13. Eu, mira ti que traballo me custaba, nas miñas. Aí foi onde perdín os estribos e desboqueime. Tirei de talonario de cheques, estampei a miña firma nu, puxenlle o diente e crucifiqueino. Pon a cifra que queiras. E puxese a que puxese, aquela noite pagaríalla. E non vai o tipo, pousa o panamá no chan, ponse a brincar riba del, embórcalle un cuba libre e un gin tonic, e, non contento con iso, mételle o dente ao cheque e ráchao. Botou os anacos á pista cunha chulería que xa me gustaría para min. E díxome que fose por eles, e que se era quen o recompuxese pegando con cuspe ou con merda. Fai falta ser gilipollas. Logo souben que era un jodido intelectualillo, deses que xa non quedan. Un poeta seica. Muda a luz e o home desaparece. Fragmento de Criaturas, de Roberto Vidal Bolaño.